As persoas empobrecidas non son o problema é a pobreza, a exclusión social, a falla de oportunidades, a falta de xustiza social. Por iso, dende o Bloque Nacionalista Galego, exixímoslle á Xunta de Galiza e ao Goberno Municipal que deixen de tratar as persoas empobrecidas ou en situación de exclusión da cidade de Vigo como unha pataca quente, que deixen de lanzarse uns a outros as responsabilidades, mentres o único que lle ofrecen as persoas que o que demandan é axuda, que o que demandan é apoio institucional e cada vez maiores doses de violencia administrativa. Un exemplo claro está na veciña de 69 anos a que non se lle permite acceder ao albergue municipal, pero a que nin Concello de Vigo nin Xunta de Galiza lle ofrecen ningunha alternativa. En Vigo estamos a atravesar unha evidente situación de emerxencia social. Os índices oficiais, o índice Arope, sinala que na nosa cidade, na maior cidade de Galiza, temos a máis de 60.000 persoas en risco de exclusión social e pobreza. Son varios centos as persoas en situación de senfogarismo. Tamén varios centos as que teñen que acudir a comedores sociais ou a organizacións asistenciais para recoller alimentos. Nunha cidade na que cada 2 días se produce un desafiuzamento sen alternativa habitacional. E diante desta situación, o único que fan PSOE e PP é insistir na súa permanente lea partidista, en escurrir o bulto e non asumir ningunha responsabilidade, en trasladarlle ás persoas que precisan axuda ese permanente "volve usted mañana", mentras ningunha administración nin a outra asumen as súas competencias. É momento de dicir basta, é momento de poñer solucións, é momento de apostarmos por humanizar de verdade Vigo, poñendo as persoas no centro. E por iso, dende o BNG, o que llevamos a trasladar tanto a delegada territorial da Xunta de Galiza, Ana Ortiz, como ao alcalde de Vigo, Abel Caballero, é a necesidade de constituir un comité de emerxencia social en Vigo. Un comité que este integrado por 3 mesas, unha mesa institucional con presenza do Concello de Vigo e da Xunta de Galiza para coordinar o exercicio das súas competencias no que ten a ver coa atención de situacións de exclusión social ou de risco de pobreza. En segundo lugar, unha mesa técnica que permita despregar medidas efectivas e reais para resolver os problemas e, en terceiro lugar, unha mesa social que teña en conta a participación directa dos colectivos, das organizacións non gubernamentais, das entidades que actúan e que traballan coa poboación empobrecida. A mellor maneira de que Vigo sexa a mellor cidade para vivir é que todas e todos, sen excepción, poidan disfrutar delo.